Agora, o alumnado de primeiro A vai proceder á lectura dunha carta escrita por unha testemunha real desta situación de violencia no fogar. Nela, un fillo escribe a súa nai que está no hospital en coma e titúlase A Vela Adormecida. Vela adormecida. Mamá leva máis de 3 anos compartindo a súa cama co silencio, sen poder regalarme o calor desas apertas que tanto boto de menos. Ás veces engánome e creo descubrir un indicio daquel sorriso co que trataba de ocultarnos a súa traxedia, pero é eclipsado en novo pola almofada. A súa traxedia, sei que me sobrou tempo, pero tamén me faltou valor para escribirche esta carta. Xa non son aquel niño pequeno e inocente. Convertime en adulto a golpes, sí, a golpes físicos como os que recibín eu tamén sobre o meu corpo, ou os que intuía cando mamá e ti vos quedabades sós, e a golpes deses que foron debuxando sobre min un mapa da miña alma, un mar de cicatrices. A miña irmá pequena vivindo cos tíos lonxe daqui e unha nai que me segue a recordar a Vela adormecida do conto, que espera dormida a chegada de algún príncipe que a libere do terrible encantamento do coma profundo ao que ti a condenaches. Desexaría que unha destas palabras rebotasen sobre as paredes da túa cela, para impedir que poideses partar co esquecemento. Acostumaba a preguntar a Andrea a hora do almorzo. Foron anos nos que non sospeitaba nada, porque ti desempeñabas conmigo o papel de pai modélico. Éramos aliados no fútbol e nos conflitos coas mulleres da casa. Tamén a golpes de intuicións a miña irmá foi abrindo os ollos. Empeñabas en repetirme que a nosa nai compartía baguas co café e co zume todas as mañás. Ou que as súas pálpebras variaban de tonalidade. Ou que non eran normais as súas mangas longas no pleno verano. Que inconsciente era! Ao cabo do tempo, fun entendendo aquela linguaxe xestual que sustituía desesperación de tanto silencio. Ao final, nin siquiera compartíamos as ceas contigo, e ela procuraba que estivésemos deitados ao teu regreso. André inventouse toda unha rede de fantasías para protexerse de ti, mentres ti ias saqueando aleivosamente a miña confianza. Ata cheguei a creer que o volumen tan exagerado da televisión se debía a túa pequena sordeira. Polo menos, os teus berros e insultos non formaron parte dos nosos soños infantís. Non tiñamos parentes próximos a quen recorrer, e o mesmo no seu traballo. Mamá trataba de ocultar aquel inferno que se lle botaba na pele, a modo de comechón. Ao estar na túa presenza, houve algunha fin de semana na que parecíamos unha familia relativamente feliz, pero tratábase só dun espellismo, un falso oasis que creaba ela para que non sufrísemos. E agora está ali, sobre esa cama, amarrada a unha máquina que trazou un delicado cordón umbilical para impedir que a súa partida definitiva. Os médicos non perderon a esperanza ao detectar signos favorables na súa actividade cerebral. Quizais o fío poda irse convertendo nunha poderosa corda a que poidas irse para evitar o naufraxio. Desexei tantas veces ter sido eu o corpo que empuxase polas escaleiras, pero non estaba ali. Sabes, teño moza dende hai un ano, e outro día estiven a piques de levantarlle a man e golpeala. Por un momento, o espello devolveu unha imaxe do monstro no que te convertiches, e chorei de rabia. Fixenlle prometer que se apartaría de min se existía unha segunda vez. Supoño que mamá non soubo ou non puido romper o medo cunha portada. E o primeiro golpe tan só foi un elo na cadea que fuches construindo ao redor da súa vida, e que te encargabas apertar a mí. Todos os días comparto con ela a miña historia favorita. Prométolle que espertará como a vela adormecida, e que se ao facelo non reciba un bico dun sentir príncipe, posiblemente estará esperando un home que non se acorde do final do conto e que respectará ao fin dos seus días. Vela adormecida, Noelia.
Protagonista, Lucas. Protagonista, Adrián García. Pai, Martín. A nai, a moza, Andrea. A irmá, Tatiana. O seu compañeiro de traballo,